unha bendición de Dios. Son de aquí de Arrabal. Esta é Arrabal de Oia ahora. Antes era Santa María de Oia, la Real de Oia, pero é Arrabal de Oia nada máis. Chama María Puertas Pérez e teño 81 anos que o fixo un día 13. Non vou comer nada porque, como sempre, a xente pasa por aí e tamén pasan por a cartera general, moitos. Pasan moita compañía e dan moita vida. Sí. Te xente dá moita vida. Eles gustaría moito isto, sí, por aquí. Incluso algúns se compraron casas. É así. E dice que pro ano 21, que é o ano santo, que vai haber moita máis xente pasando pro ano que ven. Dicen iso. Aquí no mundo sería da meus pais, da mamá máis papá. E nos eran uns chiquillos en noso colegio. Despois outra vez na solería arriba, na casa que temos a puertas, e nos temos alquilado. Entonces ali sí, aquí daban moitas comidas. Pagaba toda a Guardia Civil, que había antes, que había Guardia Civil, e despois sacaban. Pagaban toda a Guardia Civil de solteiros que viñan, e cando se casaban, pagaban a casa. Era o hospedaje que había nas casas, non había outro hospedaje. Onte había japoneses, veñen de onde? De Polonia, veñen de Estados Unidos, Australia, moitos sitios, moitos. Porque teñen fe. Sí, porque non queren ir a pé, non queren ir en coches, queren ir a pé. Iso é fe. Hombre, sempre van a tomar algo, a comer, dormir tamén. E nos bares sempre paran a beber algo cando están cansados. E gostei moito isto, paran unha tarde inteira por aquí, por marcha. Nós temos a casa chea de peregrinos. Veñen hoxe e máis mañán. Sí. E despois hai como se chama? Albergues. Os albergues de peregrinos tamén. Un meu aso tamén de Jesús. E a veces a casa alquilada, a casas de veciños dañen, pero veciños por van a dormir, está todo cheo. O Tires Serriña tamén está cheo. Non, antes era pobre isto todo. Había moita pobreza. Había moitos mariñeiros, agora xa non hai máis que un mariñeiro. E era que se vivía do mar, pero por desgracia nin o mar ten nada. Non está lavado. Non hai nada. Moita xente non ven por ignorancia, porque non saben que este camiño, este sitio aquí tan bonito. Pois mesmo son daqui e poñeme aí no balcón e digo, que bonito o Arrabal. Que bonito o Arrabal na terra, non? E moita xente non considera así, pero sí, gusta moito este pueblo.